Noia avanza na posta a punto das principais vías do casco urbano. Unha das actuacións máis importantes é a que se está a desenvolver en Vistafermosa, na rúa que conecta co cruceiro de Barro. Neste momento estánse levando a cabo unha serie de investimentos salientables, tanto en zonas rurais como en zonas da contorna urbana. Acaba de empezar fai uns días a obra de pavimentación e mellora do treito dende o vial de Vistafermosa hacia o cruceiro de Barro, unha actuación que supón unha mellora da pavimentación, mellora da accesibilidade, construción de beirarrúas, colocación de canalizacións, mellora tamén do sistema de abastecemento de agua nesa zona e que supón un investimento en torno aos 230.000 euros que vai a supoñer unha transformación importante e que ademais vai a permitir organizar nesa zona o estacionamento e un doble sentido de circulación, un sentido de circulación de entrada hacia o cruceiro de Barro e outro vial de saída, configurando como unha especie de isleta central hacia Labarta ou hacia Vistafermosa. Esta actuación longamente demandada polos veciños vense sumar a xa cometidas na zona de Labarta ou na Rúa da Igrexa, en Santa Cristina. Terán continuidade con outras obras de pavimentación e mellora da sinalización previstas nas rúas Pontevedra Brasil en San Lázaro, que darán comezo próximamente. É un investimento que ven sendo demandado por parte dos veciños desa zona dende fai tempo e que completaría as actuacións de pavimentación que levamos a cabo no barrio de Labarta recientemente ou outras actuacións que se desenvolveron en zonas próximas como é a subida á Rúa Igrexa na parroquia de Santa Cristina e que van permitindo que pouco a pouco se vaya mellorando tanto a pavimentación como o pintado, sinalización viaria de distintas zonas da contorna urbana. Van a empezarse tamén próximamente as obras para pavimentación da Rúa Pontevedra e tamén da Rúa Brasil en San Lázaro, de tal maneira que dúas das zonas que tiñan un aspecto deteriorado e degradado no seu tanto no pavimento como na necesidade de actuar na mellora da accesibilidade, pois vanse a ver melloradas con estas actuacións.